como somos todos, vamos, que temos a capacidade de racionalizar. Quero poñer o meu pensamento por diante. Por iso digo, pois son pensadora. Eu si creo que hai unha crise do pensamento onde todos temos que poñernos en liña para acadar esa pertenza, esa necesidade humana de pertenza. Bueno, pois o que digo eu. Pois eu pertencía a este mundo das redes, eu pertencía a cousas aí, ata que expreso o meu pensamento. Expreso, porque o pensamento está aí. Expresalo é ese exercicio da túa liberdade humana. Moitas veces é un exercicio de reivindicar a túa dignidade humana, porque ti, como humano, eres un ser racional, eres un ser que pensa. Vives nunha sociedade que pretendes que avance, e avanzará desde o pensamento. Fálase de diversidade. Desde a diversidade de pensamento é que podemos avanzar en sociedade. E é que podemos camiñar cara a unha sociedade mellor, non perfecta, mas si que sexa un pouco ideal para todos e para todas. E a día de hoxe pasa que cando ti expresas o teu pensamento e saes dese pensamento único, a sociedade castígate ca non pertenza. Isto, nun extracto moi fondo, conéctate emocionalmente coa morte. A non pertenza conecta as persoas coa morte. O noso cerebro emocional, na orixe, nunha vida de tribo, que a tribo te abandone, condénate á morte. E ti conectas con isto. Ti emocionalmente conectas con isto. Como ser racional, e ti fas o teu traballo mental, dicir, eu non vou morrer. Eu podo vivir sin pertencer a isto. Eu podo vivir sin estas persoas. Isto pasa desde as amizades, a parella e a familia, ou seja, desde un punto moi pequeniño hasta este máis grande, non? A nivel, pois, os grupos sociais, todo isto. A sociedade está castigando o pensamento libre que se expresa, porque se non se expresa é como se non o pensases, non? O pensamento que ti non pos aí, que ti non expresas e non expós, é un pensamento, é unha desgracia de pensamento. Non fai proveito á humanidade nin á sociedade. Pero para que o pensamento único, non? Onde todos estamos de acordo, se manteña, aquelas persoas que falamos, a sociedade castíganos coa non pertenza, coa exclusión. Por iso eu falo dese exilio emocional. E ti vaste sentir excluída. Isto é unha maneira perfecta de censurar as persoas. Porque as persoas teñen medo á non pertenza. É dicir, conéctate con un medo humano terrible que é ese medo á morte. E ti emocionalmente conectas con isto. E tens que racionalizalo. Claro, eu falo de anos onde tens que ir sempre, non pasa nada, non vai pasar nada. Vale, non pertences a esta cousa da rede que ti disfrutabas e dábache xusto un sentimento de pertenza, vale, pero ti non vas morrer, hai máis mundo. Perdeches estes 4 amigos que ti querías moito porque agora non queren que dá igual. Isto é todo un traballo. Daquela, claro, hai crise do pensamento.
Porque cantas persoas fan todo isto? Pois eu creo que somos poucas. Valorei a veces calar a boca, deixar que todo pasase, e logo na miña guerra interna dixen, pois non me dá a gana, porque igual morro mañá. E porque un pensamento que non se verbaliza é un pensamento inútil, e non fai proveito e non sirve de nada. E todo este tempo, aparte eu paso moitas horas soa, marcho para o monte a pensar, fago ese exercicio egoísta. Digo, non, primeiro son eu e o meu pensamento. Pois eu falo moito á xente, que eu non digo que a xente faga o que eu fago así, pero en serio, nos teus grupos de socialización, nas túas amizades, chámalle como queiras, e ti exprésate. É dicir, se queres ser egoísta de verdade, non entres nun sitio e digas todo o que teñan que dicir estes para eu pertencer. Sé egoísta. Ponte ti por diante. É un exercicio moi difícil. Sí, ponte en valor. Pero, dicir, hai un discurso así de primeiro ti, valórate, ponte en valor, e logo que todo este tema do amor propio hai unha cousa que a mí me encanta, que é o autorrecoñecemento. Dite a ti mesma que está ben poñerte por diante, que é iso o que nos venden en memes e titulares, para despois penalizarnos cando o facemos. Pois a mí non me dá a gana. E eu, pois así, tamén fago todo ese traballo de autorrecoñecemento. E de dicirme a min, patiño, está ben. Hai moito individualismo e hai pouca individualidade, porque se penaliza. A individualidade eres ti contigo, co que ti pensas, que as túas ideas, que non teñen por que, ou seja, que van bater cas dos outros moitas veces, e que estás, pois, aberta a falalas, a mudar, a ceder, aínda que non mudes, di, pois eu penso isto, pero, a ver, isto non é posible, porque o mundo non é a sociedade, non son perfectas, e eu cedería nisto, e acollería outras opcións, que sei que son mellores para outras persoas. Isto é a liberdade. E isto é a individualidade. E, sin embargo, hai moito individualismo. Por iso pois que digo eu, todas estas relacións utilitarias, toda esta que levan tamén a ser, a veces, servil e sumisas. Mais non dóciles. Para mí gústame moito dicir, hai que ser dócil. Dócil, porque hai que ser unha persoa boa, xenerosa, que exerce esa bondade, esa xenerosidade, amable, me gusta a mí moito a palabra amable, pero non sumisa. E eu creo que todo isto que pasa deste individualismo, non? Pero sen traballar na túa individualidade, leva a xente a ser sumisa. É como que unha contradición, non? Eu primeiro, pero para ser primeiro quero estar aquí, quero pertencer, quero que se me recoñeza, e daquela, en vez de facer este autorrecoñecemento, busco a validación externa, e eu para iso teño que ser sumisa. Sí. Isto é... Sí. Todo o que dixades, todo. Eu, por estar aí, vou dicir sí a todo o vosso discurso. Que é o que digo eu. Esta pertenza é un perigo. É un perigo. Porque retroalimenta sempre pensamentos pechados, e iso
eu creo que é posible ser ti, ser auténtica, ser transparente, expresarte e atopar un punto de pertenza moi escaso hoxe en día por como está configurado todo isto. Pero eu defendo iso. É bom non defender sempre, porque me dá, porque me dá igual. Sabes? Home, non sei, ao mellor mañá sacan unha lei que me exilian, non sei, que teño que acabar noutro país, e ao mellor valoro que non quero, non sei, que non vou poñer, non sei, eu xa acabei de criar, ao mellor dixo, pois mira, teño que marchar, marcho. O meu pensamento vai comigo, onde eu vaia. Mas se estou aquí e non o expreso, non existe. O que eu penso non existe. E se o que eu penso non existe, existo eu. Coñecín persoas, ou crin que coñecía persoas, que ao mellor tratei anos e non os coñecía de nada. Non sei que pensan. Non sei se son boas, ruíns, se merecen algún tipo de admiración ou non. Estas persoas que están contigo, que se poñen en liña a veces con cousas que dis ti, e despois descubres que para nada, que marchan de aquí para aló e xa pensan outra cousa, e despois a mí non me merece respeto ningún. Enténdase respeto ningún é como, pois, que non quero que rompa as pernas, nin che pase nada, nin quero reventarche a cabeza. Pero a mí non me merece respeto ningún, porque non sei nin que estou respetando, se te respeto. Agora, a xente que non está de acordo comigo e con honestidade o plantexa e defende unha idea que me gustará máis ou menos, pero que ten unha cabida no mundo, pois sí, ou sexa, sí, non estou de acordo, pero, ois, e ben, e falámolo cando queiras, e séntome contigo a falar. Honestidade tamén é algo que escasea moito, porque precisamente, se necesito encaixar nun pensamento para ter a pertenza, teño que dicir que sí a cousas que non penso, teño que calar outras cousas que penso, pois non estou sendo honesta. O primeiro xa non estou sendo honesta comigo mesma. E que non é honesta consigo mesma non o é con ninguén. Respectarte. Faite respetar. Hai xente que se fai respetar dándoche unha patada no cu. Mira, a mí eu non respeto as persoas que me tratan mal. Facerte respectar é un traballo de ter o aplomo, de ser honesta, de expresarte e de amosar quen ti és e que é o que ti pensas, que é o que te diferencia do meu micho. O poder pensar, o poder racionalizar, todo isto que moitas veces se move desde a emoción, o poder expresarte. É iso o que te fai un ser humano. E isto deberíamolo defender, vamos, por encima de todo.